Bo día, somos o alumnado de sexto de primaria Dani, Sandra, Alma, Airán, Iker, Roy e Jade e estamos en Radio Xurés con Pablo de Meteologios e el o é o encargado de manternos informados do tempo atmosférico na nosa localidade. Este curso escolar no Colexio do Xurés estamos a participar no programa educativo Meteoescolas e por este motivo decidimos contactar cun meteorólogo para que nos explique un poquinho en que consiste a súa profesión e quen é mellor que Pablo. Bo día, Pablo. Gracias por aceptar a nosa invitación a esta entrevista da radio. Hola, bons días. Eu non son meteorólogo, son aficionado a meteorología. Isto ven desde pequeniño, que isto que me gustaba o tema, e pouco a pouco funme informando dos sistemas e das formas que había de recoller esta información. Pouquiño a pouco fun reunindo financiación, porque isto costa cartos, hai os instrumentos que fan falta para poder recoller estes datos. E entón, un día, decidínme a invertir nesto e montei unha estación meteorolóxica aficionada na que, aquí en Lobios, encima de Vila, e con esa estación recollo datos para varios servidores informáticos dedicados á meteoroloxía e entón está máis ben automatizado todo eso. Os sensores recollen a información e o ordenador procesa esos datos e a través de internet súbeos a esos servidores meteorolóxicos, xa sexa a EMET, Meteo Galicia e outros incluso internacionales. E entón esa información queda toda recollida e é base para estudios do clima, estudios universitarios sobre aplicacións á agricultura, as plagas dos viñedos, pois se me teñen pedido datos para eso. O sea que é múltiple a aplicación dos datos que se recollen. Parece que non é nada, son aí unhas simples cifras, pero claro, iso ten moita aplicación despois. En primeiro lugar, gustaríanos saber que estudaches para chegar a ser meteorólogo. Non son meteorólogo, son aficionada a meteoroloxía. Eu estudiei por a rama de ciencias, fixen parte do curso de químicas e a mentalidade científica, digamos, foi o que máis me axudou a seguir con esta afición. Cal foi o motivo que te levou a querer investigar sobre o tempo atmosférico e dende cando o fas? Pois mira, xa levo recollendo os datos desde o ano 2011. Xa hai uns cantos. E xa che digo, é unha simple afición que tú despois, a medida que vas tendo esa información, ves as múltiples aplicacións que iso ten. E claro, esa información que está aí, pois ves que a utilizan para estudios universitarios, porque se me teñen chamado de varias universidades de España incluso, para pedirme datos, o sea, series anuais de datos, para facer estudios pormenorizados. Eu digamos que simplemente dedícome a recoller os datos. Despois o que é a interpretar esos datos e darlle aplicacións prácticas, iso xa son profesionales de outras seccións, digamos. Onde está colocada a estación meteorolóxica que empregas para facer as túas medicións? A ubicación é aquí encima de Vila, en Lobios. No alto, na lomba,
teño, digamos, en dous mástiles. Un que ten os sensores de temperatura, humedad, o pluviómetro. Para que esos datos sexan válidos, tanto para Meteo Galicia como para a EMET, pois ten que reunir unha serie de condicións, o sitio onde está ubicada o sensor. Porque, claro, se o sitúas nun sitio onde ao mellor hai árboles que entorpecen a dirección do vento, pois claro, non son medidas exactas. Entón, para que non haxe interferencias, pois tens que buscar unha ubicación determinada. Entón, se che digo, o de humedad, temperatura e pluviómetro está nun sitio, pero ese sitio non valía para o anemómetro, que é o que dá a dirección e a velocidade do vento. Entón, tuve que buscar outra situación para pôr un mástil, porque ten que estar a 10 metros de altura. E entón, claro, esa outra ubicación pois non ten árboles arredor, nin edificios, nin nada que entorpezca a dirección e a velocidade do vento. Que instrumentos empregas para darnos a información do tempo atmosférico diario? Podenos explicar un pouquiño como funcionan os diferentes aparellos? Sí, xa digo, as variables que hai que determinar para ter unha información completa do estado do tempo, pois son un termómetro, que ese vaiche indicando pois a oscilación da temperatura según a hora do día, un higrómetro que mide a humedade relativa do aire. Nun día de sol o aire está máis seco, nun día de niebla ou de chuvia pois está moito máis húmedo. Entón hai un sensor que é o higrómetro que vai dando información dese valor ao largo do día. Que máis temos? Teño tamén un sensor da potencia da radiación solar, que digamos que dá os vatios por metro cuadrado que está o sol incidindo sobre a superficie da Terra. Eso, claro, tamén depende de se hai nubes, se non hai nubes. Ese é outro sensor, o sensor da radiación solar. Outro sensor que tamén ten é o da radiación ultravioleta, que tamén é importante porque últimamente pois estáse falando moito da incidencia que ten na piel, porque hai unha escala de valores e entón dependendo valor normal, digamos, que é tolerable por a piel, pois hasta 5, 6. Claro, todo depende do tempo de exposición que estás aos rayos de ultravioleta. E unha vez que supera o valor de 7, 8, 9 incluso, pois, evidentemente, hai que ter precaucións e non estar expostos directamente a esa radiación ultravioleta sin protección. Iso é de sensor de ultravioleta. Que máis ten? Pois o pluviómetro. O pluviómetro, claro, unha estación automatizada como é a que teño eu arriba, pois o pluviómetro é automático. Hai varios tipos, pois é parecido ao que tedes vos fora. É un cono con un diámetro determinado, todo eso está calculado, para que recolle esa precipitación, e a forma de automatizar eso é esa agua que recolle verte sobre un recipiente que está calculado o volumen de agua que recolle, e entón eso por gravedade, ao estar cheo, el soliño móvese e vacíase, recupera outra vez a posición e volve a estar a cero. E mentras tanto manda un impulso eléctrico a un sensor e vai sumando os mililitros de precipitación que vai recollendo ao longo do día.
Iso é o pluviómetro. E despois, para a velocidade e a dirección do vento, pois son outros 2 sensores máis que van recollendo esos datos e volcando sobre o ordenador, neste caso. En sí, pois, son as variables básicas que, digamos, que ten que ter unha estación meteorológica para que dé esa información máis completa. En el que medios publicas información meteorológica que recabas. Mira, eso como expliquei antes, esa información que son todo números, todo datos, eso volcase nunhas follas de cálculo e automáticamente hai programas informáticos de gestión de datos que o que fan é recoller esa información e remitila a servidores que están dedicados á meteorología. Pois xa pode ser Meteo Galicia, que estou conectada a Meteo Galicia, entón eso está todo programado e según a necesidade que ten Meteo Galicia de datos, podeche pedir que lle mandes a información ou cada X segundos ou cada X minutos. Entón, eso automáticamente envía a través de internet esa información aos servidores de meteorología. Claro, está a Emeto, Meteo Galicia, que son os máis coñecidos aquí, despois hai outro servidor meteorolóxico que é Meteoclimatic, que está ubicado en Cataluña, que ese ten 1400 e pico estacións meteorolóxicas de aficionados, personas particulares, que están conectados a ese servidor. Claro, despois xa no estranxeiro pois hai un montón deles, en Francia, Alemania, en Holanda, un montón de sitios que comparten toda esa información. E claro, eso, os medios de comunicación pois tamén teñen parte nos periódicos en papel ou digitales que dedican un cuadriño pois á previsión e aos datos do tempo. ¿Qué tipo de clima dirías que ten Lobios? ¿Pódese destacar alguna diferencia respecto ao resto da provincia de Ourense? Pois mira, en cuanto a datos meteorológicos, sí que se poden sacar interpretacións, e non só a través dos datos, senón a través das sensacións, porque moitas veces quen viaxa de Ourense para Lobios, digamos que o Alto do Vieiro suele ser como unha fronteira, unha barreira. Moitos días, ao mellor, do lado de Ourense está un sol radiante, cruzas pola lado de aquí e hai unha niebla tremenda, ou viceversa. Entón, digamos que a zona da baixa línea, máis concretamente Lobios e Trimo, é unha zona das que máis chove en toda Galicia. Ten a barreira do Serra de Santa Eufemia e o Leboreiro, que fan de barreira as frentes de chuvia que veñen do Atlántico. E entón, claro, toda esa humedad, cando choca con esas dúas barreiras orográficas, pois fai que descargue máis precipitación nesta zona de aquí. Todo o que é o Val do Limia, desde de Lindoso hasta Viana do Castelo, é unha das zonas máis chuviosas de Portugal. O sea que temos un clima bastante, moi húmedo, e as temperaturas pois son suaves, non son moi extremas. ¿Cómo dirías que va a estar este año 2025 en canto ao tempo atmosférico? Eso, bueno, as previsións así a medio ou largo plazo pois non son moi fiables. E entón, hai un refrán que normalmente se cumple tanto en cuanto a precipitacións como a temperaturas,
que moitas veces digamos, este mes non choveu nada e tal, e outros anos sí que chovía moito máis. E entón dice que o mes ao mellor perde en cuanto a volumen de precipitacións, pero o ano normalmente non. Entón, se non chove moito en abril, igual chove en marzo ou en junio. O sea que ao largo do ano normalmente equilibrase. Non, evidentemente non é unha cousa matemática de que tal mes ten que chover tanto ou tal outro ten que chegar a temperatura a X. É un equilibrio, máis ben. Moitas gracias por vir e por dedicar un pouco do teu tempo a explicarnos en que consiste a profesión dun meteorólogo. Ata aquí o programa de hoxe. Esperámosvos nun novo programa de Radio Xurés.